A primeira pregunta é como está a plantilla? Recuperáronse Darío ou Damián, que estaban con molestias, como andan? E como está tamén Borja Rei despois do golpe do Rei? Recuperamos a Darío, cuidámoslo un poquinho a principio de semana porque non queríamos que pasara de 0 a 100 en tan pouquinho tempo. E logo perdemos para este fin de semana canto menos a Jaime, que levou un golpe aí na cadera. Estamos ás pensas de facerlle pruebas para ver se non é unha cousa moi grave, pero este domingo vai non perder seguro. E logo, pois, Damián, que se está recuperando moi ben, ele ten moi boas sensacións, temos que seguir cuidando para que se recupere ao 100%. E tamén recibimos unha moi boa noticia con Pato, porque lle fixeron onte unha ecografía de control e vai moi ben a lesión, moito mellor do que se esperaba. Seguramente o recuperemos antes de final de temporada. Para este partido, despois da tarxeta vermella Fer, perdédelo, pola contra recuperades a Antas, supoños, para ir para o centro do campo, que é importante recuperar. Sí, todos somos importantes. Vamos botar de menos a Fer, igual que botamos de menos a semana pasada a Antas. Como digo, sempre isto é unha cousa de todos. Cantos máis esteamos en dinámica, cantos máis xogadores teñamos disponibles para axudar, mellor. Os xogadores que vayan a salir de inicio, tanto como os que vayan a salir de banquillo, non me cabe dúda de que van a dar o 100% e que están capacitados para dar un bo rendimiento. Outro día onte comentaba Mario que o fútbol, que o equipo estuvera traballando xogadas de ataque. Non sei se incidistes máis nese aspecto do xogo esta semana. Incidimos en todo. Quizás Mario comentou onte, porque onte sí que lle dedicamos un poquinho máis de tempo aos momentos con balón, pero hoxe traballamos tamén os momentos sin balón. Ao final o fútbol tes que controlar e tes que saber levar a cabo todos os momentos, cando estás sin balón, cando o equipo contrario che fai meterte atrás e tes espacios para correr, cando queres ir a apretar alto para roubar e facer daño en ese sentido, cando o equipo che apreta arriba tes que encontrar solucións, ter ferramentas para superar esa presión, cando o equipo che dá campo e se repliega tes que ter ferramentas e solucións para facerlle peligro por aí. O fútbol tal como entendo en todo e non é traballar máis un aspecto que outro, todos os aspectos son importantes. Chega a San Lázaro o Arenteiro, un equipo que se mostrou intratable, que leva unha racha impresionante e que esa racha de resultados leva a estar unha distancia destacada. Non sei que destacas deles. Destaco todo, só le fai falta ver os números para darse conta de que é un equipo que é moi difícil facerlle gol, que ten formas de facer gol de moitas maneiras, que é capaz de facer gol de moitas maneiras, xogando directo e ganando o segundo balón, salindo con accións combinadas, cargando a bandas, sacalle moitísimo rendimento ao balón parado. Aqueles partidos son mellor que máis lle costaron, foi capaz de sacalos co balón parado, é importantísimo. Por suposto que sabemos, como non pode ser de outra maneira, que vai a ser un equipo difícil, pero tamén creemos que é o partido ideal para cambiar a dinámica, para resarcirnos e para encarar este final de temporada con confianza e das mellor das maneiras. Sendo Arenteiro e Compos dous equipos dos máis destacados nas tarefas defensivas, non sei se esperas un partido cerrado e que marque o primeiro gol que poida ter bastante gañado. A priori, vendo os números, sí que pode parecer que sea un partido que vai a ser un partido de poucos goles, pero ao final nos partidos pasan moitas cousas. Tamén eles teñen algún resultado de empatar a douses, de goles. Nós o que vamos a intentar é levar o partido ao noso terreno, que pasen a maior parte de minutos as cousas que nós queremos que pasen, levar a cabo o noso plan de partido e a partir de aí que o primordial que vamos a buscar é meter máis goles que eles. Se ten que ser un 0 firmamos, se ten que ser un 3-2 tamén firmamos. Falas de intentar xogar o partido que quero Compos, non sei se pretendes un Compos máis dominador coa pelota, que teña o control do partido, ou se tamén vos podedes sentir cómodos nun partido máis aberto?
A mí os partidos abertos nos que non hai control non me gustan. Creo que é importante que o equipo en todo momento teña o control do que está pasando, máis alá de que sexa unha cousa ou outra. Eso intentaremos facer. Eu creo que Compostela ten condicións, ten xogadores para ser capaces de ter o balón, para ser capaces de apretar alto, para ser dominador, e creo que Compostela tamén ten xogadores para en un momento dado xuntar líneas e intentar aproveitar os espacios que deixa o equipo rival correndo e facendo peligro por aí. Isto último é unha das cousas que mellor levamos facendo durante toda a temporada e, por suposto, non queremos perder porque a mí pareceme moi importante. Outro día foi o teu debut en Torrelavega. Non sei, deses aspectos, dese compos que pretendes mostrar sobre o verde, que che gustou máis do equipo ali contra a Gimnástica? Sen lugar a dudas, o que máis me gustou foi a predisposición e a actitude dos rapaces. Foi de 12. De feito, creo que se refleja totalmente na celebración do primer gol. A partir de aí, en cuanto a aspectos puramente futbolísticos, creo que se viron certas cousas que empezamos a traballar, nas que temos que profundizar e que queremos que pasen durante máis minutos no partido, non? Pois cando a Gimnástica se replegaba, fomos capaces de facer boas circulacións, de mover o balón rápido de un lado a outro, de encontrar a xente en espacios intermedios, e logo tamén fomos capaces de un momento dado, cando por obligación do rival ou porque nós demos un pasiño atrás, correr e facer daño por aí. Outro día as ocasións máis claras que temos veñen por aí, non? Transitando e correndo o espacio, e por aí queremos seguir traballando. Quizás o que menos me gustou é algo do que xa falamos e creo que nos vai a servir como aprendizaxe, foi o non saber leer os tempos de partido, non? Poste nun campo tan complicado como da Gimnástica, 0-1, minuto 80, por suposto que é fútbol, podenche facer un gol, o gol é un golazo, pero o que non poden facernos un gol é por sacar rápido unha acción, non? Aí hai que ser un equipo moito máis maduro, dormir un poquinho o partido, leválo ao noso terreno, pero ao final son aprendizaxes, seguramente nos sirva para que non volva a pasar se nos encontramos nun escenario parecido. En líneas generales estou contento tanto como co partido que fixemos, sobre todo moi contento ca actitude dos rapaces. E xa por último, este domingo chega moita xente do Carballiño, tamén se espera que haxe xente de Santiago por todas as actividades que se van a facer alrededor do estadio. Non sei como pode vivilo un xogador, pois sobre todo pensando que nos últimos partidos as cousas, pois os resultados non se deron. Non sei se pode ser un aliciente para dar un paso adiante e conseguir a victoria, ou se tamén pode pesar un poquinho máis nos xogadores. Eu creo que ten que ser un aliciente. Os que estamos nesto do fútbol, xa sexa de entrenador de xogador, de entrenador de porteiros, do que sea, porque nos gusta. E se che gusta o fútbol, canto máis xente haxa no campo, canto máis importante sea o partido, canto mellor sea o escenario, máis debería de motivarnos, non? Gustaríanos, sabemos que vai haber moita xente do Carballo, gustaríanos que tamén viñera xente de Santiago, non só que viñera, sino que estuvera co equipo, que nos fagamos sentir máis que eles, e a partir de aí é un partido que lle temos moitas ganas, porque creemos que é o escenario perfecto para cambiar un poquinho a dinámica, para resarcirnos, sobre todo despois das cousas que pasaron estes días, de todo o que pasou alrededor, que, como digo, moitas cousas das que se din e das que se comentan non son verdade. Entonces o equipo tamén está un pouco enrabietado en ese sentido e quere que este partido sea un antes e un despois nese sentido para encarar a esta recta final das mellores das maneiras, con confianza, e logo chegar ao playoff pois ca flecha para arriba.